Crear un parque gestionado conjuntamente, que se promocione turísticamente como un parque, un europarque, y que teña unha unión física para que potencie eso. Entonces, o objetivo non é facer a ponte, sino que a ponte é o medio para conseguir un europarque e un parque que se gestione conjuntamente, colaborando, cooperando os dos concellos.